Tras manifestar o seu rexeitamento unánime á normativa aprobada pola Comisión Europea para prohibir a pesca de fondo en preto dun cento de caladoiros nos que tradicionalmente faenaba a flota galega, o Consello Sectorial de Ribeira acordou unha serie de medidas para expresar a súa oposición a este veto. Ademais de iniciar unha recollida de sinaturas para solicitar a derrogación da norma, convocaron unha concentración para o sábado, día 8 de outubro, na Praza do Concello. Fan un chamamento a todas as entidades sociais do municipio e á cidadanía en xeral para involucrarse en todas estas accións encamiñadas a defender os intereses do principal sector económico da vila. Dende o balcón da Casa Consistorial pendurará tamén unha pancarta en defensa da pesca para sensibilizar a poboación de que se o mar morre, Ribeira morre con el. O alcalde Manuel Ruiz explicou que esta prohibición sumase ás moitas medidas que se veñen impoñendo nos últimos anos dende distintas administracións en relación coa pesca, sen ter en conta as particularidades de cada arte. Entre elas puxo como exemplo a aplicación do Regulamento de Control ou o Protocolo de Protección de Cetáceos. Todas elas, di, supoñen unha constante ameaza para a pesca e plantexan un futuro cada vez máis negro para portos como o de Ribeira.